Ostras, marchou a luz. Bueno, sois como portátil, un de cogumelos. Pues veña. O efecto dos cogumelos alucinógenos. Seguimos cos entrevistas no sofá de Recuncha Gamer. Desta vez visítanos Sonia Méndez, directora de As Neves, película que xa tedes en cines, así que vou lide para ali. E imos falar un poquinho do que trae a película e nos de paso, pois a cambio damoslle videoxogos que están neves por aí, hai neve nos videoxogos e xa está. Como sairá a cousa? Pois veremos, porque dis que non é moi gamer, Sonia. Non son moi gamer, eu quedeime un pouco na primeira Nintendo a que era nos anos 90 inicios, e despois tiven a Game Boy, a primeira, que foi un regalo, así un agasallo de Reis, que foi como, vale, pero se queres a Game Boy, só te vamos a traer a Game Boy a todos, a tu irmán, a ti, e tiven esa Game Boy e xoguei moito Tetris e os xogos estos de inicio, pero la verdade é que non son nada gamer, non. Ai, pues, o do Tetris, claro, sigue habendo Tetris, que isto como as películas de James Bond, todo sigue, o do tema das franquias tamén en cines dá moito. Bueno, ves hoxe en calidade de directora das Neves, entre outras moitas cousas. Sí, espero que non veña en calidad de gamer, porque eso xa te digo que non. Bueno, no. Informa de que as nevadas vanse intensificar. Tú és unha das mellores amigas de Paula. Comentouche se tiña algo que lle preocupase. Non, nada. Con este tempo, cada hora que pase é crucial para topala. Pareceume moi chula, eu non sei a xente, que xénero meterías ti? O sea, para explicar a xente que tipo de peli é ou que vibras ten, como echaríamos? Eu teño clarísimo que é un drama psicolóxico, con tintes de thriller. Pero vale. Eu digo a xente, non vayades ao cine pensando que ides ver un thriller, porque é un drama psicolóxico. É dicir, é máis importante como os rapaces viven o que pasa que o que pasa. É como outro día alín que me gustou moito, que o importante non era que matou a Laura Palmer, senón que pasaba nesa vila. Pois isto é un pouco igual. Entón, é un drama psicolóxico que siga a viaxe emocional destes rapaces despois da desaparición da súa compañeira. Si, a min dixo un pouso, e aparte que xo falas que é un pouco como o que neva. O sea, non é o que arde, senón un pouco o que neva, porque ten un pouco eso de respirar un pouco, pois neste caso, en vez de un ambiente como o filme da Liberlaxe, pois un pouco que se respira nun ambiente da parroquia das Neves, non sei se lugar, parroquia, as Neves. Bueno, é un pouco ficticio, xa sabemos que é un trasunto da Fonsagrada, claro. E as neves do lugar da ficción, que é un trasunto da Fonsagrada, que é onde acontecen as cousas, é un pouco esa vila imaginaria que pode estar en calquera sitio, non? É dicir, porque para min é o rollo, non? Que o máis local pode ser moi universal, entón esta pelina que está feita en galego, con actores galegos, na montaña lucense e tal, é unha peli que pode pasar en un pobo de Detroit ou de Francia ou donde sexa. E o que igual, bueno, non sei se pode haber diferencias, pero sí que, bueno, o elenco principalmente, estamos falando de adolescentes, por lo menos son as persoas que interpretan, e creo que xa superamos, por lo menos neste caso, supera moito o que é ese efecto al sair de clase, de xente facendo de 10 anos menos, e aquí, e que para min parece un dos méritos do filme é o natural que son os diálogos, as situacións, as reaccións, as interpretacións, que non sei se tes esa sensación de que, joder, aquí quedou ben o... Bueno, que unha das cosas máis importantes era que os rapaces fosen cribles, e aparte sempre quixemos facer un retrato da adolescencia, porque non é só xeracional, non esta xeración Z, senón que pode ser unha adolescencia universal, non? Pois un retrato da adolescencia desprovisto de, pois eso, de artificios, crible e honesto. Entón, por un lado está este reparto de rapaces que eran, o sea, todos noveis, a excepción de David, que fixera algo antes, e que están estupendos, cos que traballamos moito, que están moi naturais, etc. Pero tamén o guión e todo está tirado para que isto sexa un relato adolescente fora do estereotipo adolescente do relato do audiovisual, que para min sempre é un estereotipo, bueno, al ser de clase da nosa época e tal, eso era un escándalo xa, eso era un escándalo, pero quero dicir, tamén pasa moito que a mí me gusta moito o cine teen e as series teen, o sea, gústame moito, pero claro, gústame esas series que me creo. Por exemplo, gustoume moito Skins no seu momento, porque me parecía un retrato xeracional, joder, o sea, e aparte que eu quería, decía, quero estar aí, o sea, me creo estos rapaces, non? Aínda que, obviamente, tiña un pouco de sofisticación, pero eu quería facer un retrato non sofisticado. O fácil sería decir, vou a coller a estos rapaces e poñelos todos estupendos e maravillosos como adolescentes estereotipo e facer, pero non me parecía, o sea, isto é Euforia de Catlón. Vale. Ese é un pouco o concepto. Justo, bueno, non queda aí co concepto, sí. Sí, porque a veces hai esa percepción, como dís, de facer como
teen ou eso, como son case máis personaxes de cómic que personaxes reais en Sí, no, o pero concepto da adaptados. adolescencia visto desde o punto de vista dun adulto como Sí. algo, o sea, ben, ou como unha melancolía adolescente da tua adolescencia ou como o concepto adolescente, non? O sea, e non é así. De feito, esta peli está todo no punto de vista deles e por eso creo que é controvertida en algunhas cousas, non? Que hai xente que di que isto tal, e digo, xa, pero que isto é así. O sea, sei que o guai sería darlle outra volta e que non te queda, pero claro, é que Dos temas que aborda, pois está o tema de redes sociais, un pouco a xestión sobre todo do bullying, do acoso por redes e demais. Non sei se no proceso de facer aí o guión tamén entrou o tema de videoxogos igual como unha posible cousa a tratar ou non cadrou disto, porque sí que hai cousiñas tamén de Hai un acoso. guiño. Hai un guiño. pero hai un guiño ao tema dos videoxogos, Sí? O sea, Espérate, a ver, lembro. sí, mira, o tema, bueno, primeiro vouche contestar o tema do Sí. tal e depois te falo do tema dos videoxogos. Vale. Sobre o tema do acoso e tal, o sea, non é o tema principal da película, ni moito menos, simplemente que digamos que un pouco o que se plantexa na peli é como unha hipótese, no, de que un mundo digitalizado en contraste co mundo natural vaya desprovendose de todo ese, pues, dos móviles, etcétera, etcétera, ata que se converte nun mundo analóxico para deixar a adolescencia como nua, no, decir isto é adolescencia, algo así. Pero, no, o sea, creo que hai certas cousas que forman parte do seu entorno de maneira natural e unha é o uso ou mal uso de compartir algo que tamén facemos os adultos, vale? Porque tamén estamos compartindo fake news completamente e tal, como tamén, pois, o mellor todo o tema da pornografía e tal, o sea, eso está dunha maneira sutil, pero é dicir, non é como ahora van a falar desto, ahora van a facer isto, sino, vale, é que eso sucede, acontece, pero dunha maneira natural. Entón, o tema de compartir un vídeo sen o consentimento da persona que pertence á súa intimidade faise dunha maneira bastante naif. Son xente boa facendo cousas malas sin querer, non é unha película que fale do bullying nin do acoso en concreto, sino que é algo que está aí, bueno, pues, sí. entrelazado, non, na historia. E dos videoxogos, hai un momento que están no sitio onde se reúnen para bueno, aburrense moito, obviamente, e tal, están no sitio onde se reúnen e el lle di si botan unhas plays e outro lle di enchufadas ao teu cu porque non teñen conexión. Claro, non tiñan Switch, Non que teñen- a Switch ainda apañas para tres horiñas. Si, non tiñan a Switch e non tiñan electricidade ni nada. Claro. Imos ir ahora un momento un pouco de xogo. Ademais, dixeche me tiveches a NES. Eu teño aquí unha selección por favor. de xogos de neve. Vale. Non me matei moito. Ok. E nada, pois damos un que se chama Ice Climber, sendo trepa neve, para trepar, creo que con saltar vas rompendo como un destes bloquiños aquí que hai por aí. Como ves, gráficos punteiros aquí. A mí encántame este rollo. Vale, entón eu son esta tía, ¿no? Sí, E como, a ver, voy a intentar. Co da dereita, coa, e para saltar. Vale. E co B, dalle con mazo. Aí está. Sí. Ico B, mazo. Que tamén O te sea, digo- teño que ir saltar. Ai, espera. Mi madre, xa non paso Como nin da saltar. primeira. Sí, Xa no. me vai a comer o bicho. Me cago. No, pero con bicho, pues ya con mazo, así creo, un poquinho. Sí, pero dalle ti. Y esto tamén la... Ves, é que poneme nerviosísima. Joder, xa con este quedo 84, tío. Imagínate con un dos de agora. O sea. Que ahora, mirando así... A mí? Que mirando agora con ellos agora, tes aquí unha serie de cousas que se para comentar, en plan, por que hai esta violencia animal ou Xa. xetial e tal? A ver, tamén te digo unha cousa, como os gráficos son así, tampouco parece como moi moi claro, chungo, ¿no? non é Se específico. fora unha cosa super realista, dirías, mi madre, estou matando aquí animais, pero claro, isto como é... Aí Pero ven. o concepto base dos xogos é diciendo aquí. A ver, como... Mira que pavero o bicho. Sí. Ai, que viene. Aí está. E logo, a ver, bueno, tú non é exactamente rosa, pero estamos aí con un personaje azul, que seguramente Sí, se eso llama é Moreno, e outro rosa que Espera, esto salta? Sí. Vai saltar? Non, No. salta a ti. Tengo que saltar eu. Pero Mira, claro, es que, ves, é que- negada. No, pero o salto é un pouco que Ai. non pilla velocidade, sí. Vale. Creo que Mira, fai o ruidiño que facía, ¿no? O mesmo Mario. Ah, xa me sí, matou. que ao final, claro, naquela época, Ah, teño unha vida aínda. Non che. Ah, no, pois ahora xa vais aí. No, o sea, cuidado, Estamos pili pampín e eu. Espera, voume concentrar, que ademais ainda por arriba temos que falar mentre xogamos, son moitas cousas para mí. A ver. E sí, claro, está o rollo rosa, pero tamén podía xogar eu co azul, Normalmente- Pero aparte foi sen mirar, porque cadro que o mando. Aparte, bueno, mira, vamos a explicarlo. O mando un son eu, danlle o home. O mando dous, que é o segundo, De verdad, xa me caín outra vez, tío, ahora estou abaixo outra vez, pero, Dios mío, Jesús. Aquí, mira, este veto de ser do clan e veo aquí por un cacho de xeo e fixo aí novas, claro. Claro, tamén é verdad que non podes... Ah, espera, que vai facendo rollo Sí, outra que vez. ese vai con xeo vai montando aquí. Ah,
son... Ahí Opa! Ah, vale, que eu son. A ti no te puedo dar con el mazo. Sí, te digo el mazo a ti. Todo aí. Xa sería... espera. Tamén é verdad que non podes romper todo porque tens que subir. Claro. Entonces, mira, vou a practicar o salto aquí. Ven, a ver. Creo que saltar e logo mantén dereita. O sea, salte de dereita ahora. Aí está. Eu creo que sí. Así. Vale. E xa nos queda só iso ser. Mazo. E claro... Pero hai que colocarse... Ui, aí está. Sí. Ui, espera, que ahora tengo que ver que yo... Ahora que? Aí está. E ahora creo que hai saltar. Este creo que non rompe, o sea que salta tipo aí para arriba. Ah, no. E a terra, sí. Pero que non, me cago en... E que ademais digo palabrotas, perdonade, pero poñome nerviosa. Non, pasa nada. Aí está. Xa estamos, non? Vale, e ahora? Xa está. moi ben. Vámonos, moi ben. Hai que pillar os... Aí. Eu non pillei nada, quedeime abaixo. Pero por que? Ah, que teníamos que soltar os dos do vez. Moi ben, Nintendo. Bueno. Que bonitos son estes gráficos ochenteros, encántame. Sí, o pixelar. Ai, outra Pois vez. nada, casi dimos de cambiar a outro despois. Veña, pois a ver. Claro, tema de rodar con neve e demais, algunha cousiña que... En plan, queres repetir para a próxima? Non, a próxima vai a ser en verán e vai a ser con calor, sí, e vai a ser con bo tempo. Duro, moito frío, a ver, na Fonsagrada moito frío, aínda que non nevase, moito frío. Moito desa marca que todos sabedes como se chama para ir ben abrigado tal e cual, que non eso, roupa técnica. E despois, cando chegou a neve, que foron varios días de neve ao final da rodaxe, pois estábamos con neve ata aquí, e temos vídeos de making e tal que se ensinaremos. Que todo neve real, isto non é... Pero estábamos felices, facíamos anxos de neve, todos, está nevando, o sea, era como un momento, foi un momento super chulo. Duro, aparte, fomos quedando, o sea, pasou que non podíamos entrar na vila, o sea, que tivemos que ir con quitaneves, protección civil, os rapaces nos coches da Guardia Civil, o sea... Parece o bicho ese tamén que vai quitando. Sí, así, que non se vía a estrada, non? Hai un plano na peli que se ve que pon así as neves e que está todo nevando e que xa a carretera xa non se ve, pois así, tal cual. Recordamos que aí as neves aínda en cines e logo imagino que tamén, ahora como estamos nesta dinámica de que acabarán plataformas, imagino que eso tamén algún punto... Sí, está aí... Pero o cine. Hai que ir a ver o cine e despois repetides na casa que vai a estar en plataforma. Que aparte de eso, que o son non é... O sea, primeiro, velo en grande, que está moi ben a tele que tedes vos na casa, seguramente e tal, pero bueno, o equipo de son e todo o ambiente. E a experiencia colectiva, creo tamén, que pode ser unha peli como esta, será tamén a conversa despois, e demais, eu creo que eso tamén o cine... Claro, eso é o acontecemento, o sea, as pelis teñen moitas vidas e ti, o sea, eu digo a rapazada e tal, e do cine, tío, porque o cine é o evento, sabes? Despois comentas cos colegas, vas a tomar algo e tal, e despois na casa outra cousa. Na casa xa te pois a configuración na tele que queiras, estándar, cine na casa e tal, pero ali ves a película como foi concebida, en todos os sentidos. Imos ir con máis xogos, dicíasme que tamén tiveches aí un emulador destos de mame, que eran, bueno, de recreativas, algún xogo así que... Tivo un emulador, o sea, un momento... Sí. Que non sei por qué, cando estaba estudando en Barcelona, pero que debía ser o 2003 ou así, apareceu un CD na casa con todos os xogos, o sea, era rollo, vivíamos varios colegas en Barcelona, e foi como, imagínate, nun CD, todos os xogos os que xogábamos as máquinas chapeando, metendo moneda, nas recreativas, porque eu son de época de recreativas, claro, e aí chapeabas, e de repente era como, que nos enganchamos todos, e xogábamos todos os xogos, horas e horas, os máis estúpidos, todos xogábamos. Algún que lembres en particular? Xogábamos o Pan, xogábamos o... Eu son Team Pan... Sí, e tal era este outro que era así, o sea, Pan moito, que ademais non era nada boa, eu co Pan tiña colegas que chegaban, o sea, eran boísimas, pero sí xogaba moito Pan, bueno, Street Fighter, claro, e depois había un que non vou a decir porque é super machirulada, pero que nos facía moita gracia, que era de billar, e que salía unha tía que se iba quitando cousas, pero super cutre. Tamén hai billar. E o máis, non me acordo como xa, o mítico, o sea, un dos máis antigos, o do avión este que iban coas plataformas... Space Invaders. Sí, tipo Space Invaders, tipo, así, os de gráficos máis minimal, sí, xogábamos a iso. E o Snow Bros non che sona? Creo que é un pouco da época do Pan, vou a ver agora, claro, isto é o remake, isto aquí, como no cine... Só o meu nome bastante, E que eu creo que un xogo que relativamente había en certos sitios, por menos en bares de Galicia máis, eu teño visto en... Estaba ese o Tumble Pop, que son parecidos. Estos son xogos que chaman puzzle de acción, que un pouco como Super Pan, que tamén é un puzzle de acción, porque
ten a parte de acción, digamos, de que llevar as bolas, todo iso, pero logo que ter unha estrategia un poquinho para sair vivo daquelas, porque elas, había o pan que, como vou aquí a saco... Esa é unha cosa que pensaba moito do tema das recreativas e tal, que antes se xogabas videoxogos de pé. Sí. Non é coño, O sea, sempre teño moito pensado, digo, poñaste de pé, xogabas de pé. O sea, que ahora xogamos sentados, pero antes xogabase de pé. Había algún taburete estos incómodos que a min, Sí. claro, como era... Bueno, claro, si como eras era un mega pequeno, pro... Pero eu era pequeno, entón era super incómodo co taburete, porque non chegaba cos pés a chan, Pero de taburetes era para xente que decía, voume sentar aquí e vou a xogar isto horas, sabes? Ata que acabe. E logo que sabías quen xogaba porque poñas o nome e os puntos. Entón había piques, non? A ver sí, quen... pero aí había o problema que se enchufaban a máquina da noite, xa se iban os puntos, que ahora isto é unha cousa que estaba o dos online. Pois mira, son estos bonequiños que hai ali, nos imos tamén con un que é azul e outro vermello, e tamén dos botóns, un para saltar e outro para lanzar, non sei se é neve, ou neve máxica ou algo así, en fin. E cales son A e B? E creo que si, A e B, un deles para unha cousa, outro para outra. En fin, isto está ambientado na bonita terra da neve, as neves. Un día o rei do reinado Arctic invade as neves. Sí. As princesas do mundo da neve. Sí. Niquetón. Que poden ser Erea e Manu, try to stop him Battington. Sí, que se volveron bonecos de neve. E as irmás xemelgas foron raptadas. Oh! Ah! Polo que sei, os remakes non deixaron darlle unha volta. De feito, diría que no original non pasaba nada disto. Simplemente pasaba e xa estaba. E o mundo de neve empezou a derretirse, a desaparecer. Sí. Un pouco como fantasía, non? Na historia interminable. Vale, empezamos. Sí, dame en apuros para ver. Eu son o vermello. O da baixa. No, espera, déxame primeiro saber como funciona. Entón, mecánica. Para saltar, aquí. Ostras, mira que salto más... Mecánica, hai que... Claro. Xa me mataron. Mira, hai que convertilos en neve e logo pillas a bola e disparala outra vez. Pues madre mía, olvídate. Mira como... olvídate. Nada, olvídate. Se tiene algún de frente, lánzale aquí. Vou a baixar e vou a pensar. Vale. Nada, mira, este está ben para ti. O qué? No, pero que teño que facer? Bueno. Está aquí a veces, pero isto é neve. Valo conxelando. Intentamos outra vez. Yago, en serio, o sea, eu son negada. E cando digo negada... A ver, non se pode saber facer de todo, xa fago películas, tío. Claro. A ver... Claro, primeiro esto, vou esperar a que baixe. Sí. Vou non esperar aquí. No, non baixa. Voy. No, vale, pues vou a subir. Bueno, o primeiro é vivir. Bien, vai subirse para arriba, dai. Ao revés. Estamos dos. Me vou pillar os sushi este. Pero que eu era das que xogaba o Nintendo así. Vale. Como si fuera eu quen sube. Abrimos plano, entón. No, é que vamos. Aí viene. E aparte te derrites. É que estes botan o lume. Claro, e ahora hai que achegarse a bola e desde a bola dar o botón de acción este. O que non é saltar. O da dereita. Bueno, este está usando o da esquerda, vale. Es que non entendo. Perdón, que agora echen al cego. O sea, o que lanzas... Xa teño problemas entendendo dereita e esquerda. Vale. O sea, quero dicir... O da dereita ou da esquerda, va los dous. Esto é saltar. A ver, ve? Esto é saltar. Vale, xa me mataron. Pues que está ben fochedes a mala presión. Ese é saltar. Joder, e outro disparar. Qué difícil, tío. É que... Aí está. E ahora que teño que facer para acabar con esta movida? Pues xuntarte a ela e darlle outra vez o disparar. Aí está, patada. Hola, vale, moi ben. E tamén por favor, que estamos aquí explicando as reglas para botar... Ui, para que non me agora por mí. E ahora te que chegar a él e lanzalo por aí. Bueno. E podes facer efecto cadea. E iso que é? Vou a collelo. Pillo, eu creo que... Velocidade alta. Ostras. Isto que precisas. Ahora para... Moi ben, o sea, ahora é todo moito máis rápido. Sí, no, imposible. No, olvídate. O resto van o tempo dal. Mentre estás montada aí na bola non che pasa nada, Aí está, mira, bueno, este ben, tiraste aí... No, espera, Podería decir que sei o que estou facendo, pero non é o caso. Pasa moitas veces, Aí va. Ahora creo que disparo máis longe. Mira, sushi, polo que sexa. Estamos no país do sushi. Vamos a ver, vou a subir aquí. Creo que estes en algún momento baixan, que son... Me cago... No, mira, a mí tamén me pillou, Vale, espera. No, é que non... Aí está. Vamos. Vale. Ui, vale. É que cando fai esas cousas non sei por que as fai. Bueno, é porque estás preto da bola e das de disparar. Vale. Non tapos. A ver... Ui, a mí dame aí. A ver... Voy eu. Estás ti iso a te perdido. A ver, hombre. Chao. Claro, que te subes a bola cando lle das. Claro, isto... A ver, que quedan dous. Sí, Cago na leche. Este xa o teño. Isto en teoría. Subo a bola, se do botón este. Vale, lanza a bola. Sí, pero a bola non che fai nada a ti.
Non se pode baixar, hai que baixar facendo outro camiño. Mira, pois para o sushi non vou baixar, pegar todo. Vale, o sea, ahora hai que... Ah, no, e te sube. Sí, isto, cada vez que limpas de enemigos, creo que son 8... E isto é un xogo da mame? Bueno, a ver... Isto, original, era un xogo de mame, debe ser do 90 e pouquiño, creo que de Data East. Había un que era parecido, o sea, fases co mesmo esquema de máis. Desaparecín, pero... vale. O sea, que isto infinito, o sea, mátanme, pero eu podo resucitar anyway. Sí, mira, aí baixo créditos, ves? Aí o de meter moeda. Vamos. Veña aí, toma. Tamén tengo de meter moeda. Toma. Ai, madre mía, pero se non baixan, como vamos subir aí? Hai que ir por este lado. No, a mí non me fai nada, ¿no? No, a bola de neve... como estamos feito de neves, a bola de neve non lle pega. Sí, agora habría que ir a por eles. Mira, pero traballo en equipo. Ti bloqueasnos e eu... Aí está. Vale, vamos a por este. A ver, para onde... Ah, pero aí vou coller esta movida. Que ahora me está mirando para ti. Bueno, Bueno, pero acabas de facer aí unha... Sí. Para, pégate a bola. Toma. Estes aí os Globetrotters dos novos. Sí, biches. É que me mola ese saltiño está guai. Ah, no, ahora teño que saltar por este lado. Pues no, podes atravesar, sabes? Ajá. Aí podes. Aí. Para baixar non, para baixar tens que dar a volta. Aí ven. Aí no que te dou a ti. Cuidado que ven aí un de lume. Vale. Lanzo yo. Aí está, moi ben. Mallao. E ahora hai que coller esa movida. Colla. Aquí está o xefe. Música nova. Ah, espera, ahora viene el monstruo. Sí. Non sei como será a mecánica, imagino. Pois se ti non o sabes, amigo, eu... Creo que dispararlle directamente. Toma, vou subir aquí arriba. Chegarse así. Vale, e logo lanzan as cousas que bloqueadas. Eu vou disparar todo o tempo así. Vale, achégate un pouco máis. Eu me vou a chegar. Mira, xa me matou. Ai, Dios mío, xa non sei onde estou. Tamén conseguimos. Ai, tamén hai bichos, vale, fantástico, todo a vez, vale. E senón, o único que fai... Ai, mima. Voume poñer neste... Ui. No, é que non te podes... Se te achegas, mátate. Creo que está a distancia. Vale, tens que hacer de meter aquí a moeda. Opa. Ui. A ver. Vamos ahora. Ah, claro, pero esa distancia solo te puedes colocarte ahí. ¿Dónde estou eu? Tú pongo máis aí. Mira, aí sí. Ten machaca allí. Sí, pero ahora me van a ver os outros bichos pequenos. Vou cos pequenos mentras. Claro. Traballo en equipo. Xa marchou, aí. Chaval. Opa, moi ben, aí, bloqueaste. Vou por ese de arriba para que non se... Veña. Ah. Eso es un sushi. Un nigiri... Sí. Dos que ten crocantes. Aí. Pero, madre mía, cantas veces hai que dar yo, tío, este para que morra? Pois aí está. Mira, guau. Snow, long range shot. Moi ben. Madre mía, e o sushi? O sushi, bueno. Agora coller o sushi este, a ver, veña. Bueno, está simpático, xa estaría, sí, pero é un pouco o estilo, creo que, dos xogos da Mame. A mí este lema é un pouco Super Pans e demais, a mí gusta moito o Super Pan, que des tamén houve algún remake fai pouquiño e demais. Bueno, ainda que ti me digas eso, que de videoxogos non andas moito nisto, no Carbon Interplay, que tamén é unha das cousas que andas ti aí detrás ben apoiando e tal, tiveches un contacto con videoxogos nalgúnas edicións. Sí. Eu lembro, sobre todo, creo que era 2018, que estivera por aí Marina Amores, Isicano, non sei se ve algunha persoa máis relacionada con videoxogos. Sí, era un ano que falamos de videoxogos e mulleres, porque elas fixeran aquelo de... Bueno, aquel documental denunciando a situación da muller no mundo dos videoxogos, que é bastante horrible, a verdade. A situación, non o documental. Non o documental, sí. O sea, a situación. Bueno, nos queríamos darlle voz, e tamén fixeron unha cosa moi chula, que está grabada, está no YouTube do festival, un percorrido pola historia dos videoxogos e as mulleres tamén, o sea, mulleres creadoras de videoxogos, de gráficos, etc. E aínda que eu non sexa, que non se pode estar en todo, sí que lle damos cabida a ese tipo de contidos no festival. Eu logo empecé a seguir tamén sobre todo bueno, Marina estivo con nos na podcast, creo, no número 15, estivemos falando con ela, que tamén falaba era de ser mujer gamer en Tinder, creo que sí. Lo sacou fai un par de anos, eso falaba un pouco desa experiencia tamén, de eso, bueno, de ser muller. Sí, normalmente videoxogos. Sí, no, aparte nese libro era cosas super curiosas porque eran
bueno, isto falando en roda da heteronorma, de pavos intentando demostrar se sabía ou non. O sea, era como que había esa cousa que... Se llama mansplaining, pero sí. nos videoxogos debe ser descomunal o mansplaining, ¿no? Porque é un pouco como que por algún motivo pensan que as tías non xogan videoxogos ou non saben facer, ou tes que demostrar que controlas. E que esa era case todas as aperturas de conversación en Tinder no libro este que recolla Marina era a ver, dime non sei cuántos juegos. Pero eso non só pasa nos videoxogos, Xa. Este rollo de, pois a mí me gusta, imagínate, podo poñer un exemplo por poñer, pois a mí me gusta moito, eu que sei, este director, e che din, bueno, pois dime 5 películas. E eu, pero vamos a ver. Se me dá, o sea, que decir, que é un exame, o sea, que esto trápame se que puede te crees saber. que eu vou a decir isto, si non, pues sí, hai un pouco ese rollo. Pero bueno, eu quedei bastante alucinada porque nos videoxogos directamente había comentarios, acoso, fixeran un evento que era solamente women's in video games, que eran solo mulleres, non tal, e foron os tíos a reventar o evento, a insultalas, a chamalas cosas super heavy, o sea, unha cousa horrorosa. Unha forocochada destas. Sí, sí. Que a cosa, non sei se van cambiando, creo que vaise ampliando o marco, pero sigue vendo que hai como un marco caverna que chaman un pouco os turbofifas tamén, un pouco esta xente. Van señoros, case todo. Turbofifas? Turbofifas, sí, porque son como fifas aceleradas. Agora que hai os Crypto Bros, pois a versión videoxogo é os turbofifas, non sei. Mima. Sí, que dentro do que cabe, na esfera de contido galego de videoxogos, dentro do que cabe, creo que estamos xa nacendo un ecosistema un pouco máis amplo, un pouco máis diverso, que tamén, no podcast, por eso estamos. Están Lara, Ángela, Sara, Tens que traer a Nus. Rita. A Nus Cuevas. Nus Cuevas. Que galega, saluda para Nus, e que xoga videoxogos mogollón, e está en Twitch e tal, xa te pasarei... Non a teño fichada tanto. Sabes que xoguei moi pouco Sonic, pero sí que teño anécdota. Vou a contar. Vale. Ainda que fastidio o meu primo, pero vou a contar. Cando a mí me regalaron a Game Boy, sí, saliu a Sonic, aquela que era en Core. A de Game Gear. A Game Gear, eso. Sí, Entonces, sí. Nos estábamos super contentas porque tiñamos a Game Boy, en plan, teño Game Boy, o Mario tal, e chegou meu primo e dice, pois eu teño a Game Gear. E aquelo iba fungado, era en Core, sabes, eu, jova, tío, sempre ten que, sabes, e lembrome deso, entón xoguei pouco, pero lembrome perfectamente de que nos estábamos moi contentas coa maquinilla e de repente saliu a Game Gear que era, buah. Que queres ver a Game Gear? Que teño a Game Gear aquí. No, porque no. Se quedou un pouco... No, quero gañar a todos os que quedan. Queda todos que quedan. No, pero a Game Gear, ao final, o sea, era unha máquina moi potente, pero, o sea, moito de aquí, pero pouco tal, porque logo... Sí, eu só lembro que era en Core. E queimaba pilas que daba a gloria. É horrible, claro. A min gustábame moito da Game Boy, que cando conectabas co cable e xogabas o Tetris entre dúas personas. Mira que cousa máis old school, Sí, sí. E o único que facías era fastidiar a outra persona, porque se ti baixabas unha liña, subía outro. Sí, pues eso ainda está. Aquí cando queiras das yo para cando esté lista. Sonia Méndez, Atom, Sonic, Round. Veña, pa diante. Vou a coller isto. Ahora xa me mataron. Podemos facer, se queres, a de morrer e volvemos a empezar, se queres. No. Vale. Aquí vamos como temos que ir. No, aquí morres. No. ¿No? Podes seguir para diante. Ti, ferro a fondo. Ahí está. Vale. Ahí, ferro a fondo. Moi saltado. Mantén dereita. Ya. ¿Qué significa mantener? Que non saltase. Que haga isto. Pilla carrería para atrás. Non entendo o que me estás dicindo. E agora que fago? No. No, sen saltar. Pilla carrería e mantén para diante. Isto. No. Hai que ir un pouco máis Ala foi xa o timing. Vale, mantén dereita. Aí está. E agora xa... No, pero mira... É que a mí hasta me xenera un pouco de ansiedade tan rápido. Vale, pois un minuto 3. Bueno, non está mal, Estamos ¿no? aí, estamos aí bueno, tío, son a última. Un punto. No, a última de momento está pilipampín. Teño que estou fan de memoria, pero creo que tes dos de Ukegal por detrás. Están os de Uke, que tamén estiveron aí no Interplay este ano.
Confirmamos o dato, efectivamente Sonia entra por diante de Pili Pampín e Antía Vidal e Víctor Rosa de Ouque, queda xusto aí un sándwich de Ourensanía con Iván Iglesias e repasamos o resto de convidados que estiveron por aquí no Recuncho, co podio con Xama de Derrapants, Eric do Pazo de Ouque e Nuno de Grande Amore, que non hai que no quite ben. Por favor, que veña aquí. Minuto 3 pola movida esa de mantén dereita. Bueno, Se non chega a ser o de mantén dereita... os anéis do principio, que é todo o detalle, os anéis do principio serían 3 segundos. Claro. Pero claro, que o bucle esa xente ten a tentación de saltar, que o problema é realmente ir con velocidade. Claro. Pero bueno, Pero Nuno Grande Amore seguro que sabía como se xogaba. non. No, pero o que tivo que diste, igual que o de montar bici, tivo unha intuación bárbara de isto no Mario ou no outro xogo como faría, quedou xa así... Tirou todo para diante, seguro. Tirou para diante, pero aparte dis, que aquí este salto que pegou, polo que sexa... Foi correcto porque evitou un obstáculo que non o vía nin tal, o sea, foi unha chiripa. Pero bueno, está ben, estamos aí, imos... Pois nada máis, greciña Sonia por... Moitas grazas, estiven super a gusto, a verdade, Agora xa me entrou un pouco o rollo de xogar a estas cousiñas, Bueno, isto a pouquiños, como os capis de Netflix, ou de plataforma de mesa. Sen outra cosa. Pois nada, moita sorte con as neves e da vela, e nada, tamén pasemos por Carabel no Interplay e en todas as cousas que faga por aquí Sonia. Nada, pois aquí cando queres, todo o sofá para botar partidiña. Perfecto, gracias. Pois graciñas a Sonia Méndez por vir. Dentro de 2 semanas volveremos con máis xente por aquí polo sofá de Recuncho Gamer, concretamente con Fátima Pego da Orquesta Panorama, así que para non perdelo, xa sabedes, suscribidevos a canle e deixade un like ao vídeo aquí se vos pareceu chuli e demais, e se vos parece ainda máis chulo que facemos, se queredes apoiarnos, pois tedes ao patreon.com/Recuncho Gamer, así que nada, agardamos vos, deixade comentarios con que parte vos gustou máis e todas estas cousas que queda moi ben. Compartide.